estamos dende a Coruña falando para toda España que non vos creades o relato, que non van gañar as eleccións, que imos gañar as eleccións, que imos sair a votar en masa para gañar as eleccións. Digo dende a Coruña que toda a xente deste país salga a votar, que o faga con esperanza, que mobilice a todo o mundo, que vaya dende a praia, que vote por correo, votade, votade, votade. Saíde a votar o 23 de xullo, saíde a votar, porque xa cambiou todo, porque xa hai ventos de remontada, hai ventos de remontada, e eu pido vos, soplade, soplade, soplade esos ventos de remontade, soplade ata enterralos no mar. Saíamos a votar o 23 de xullo soplando o vento da remontada para decir que gañaremos, gañaremos un país mellor, un país a favor da xente. Adiante, a votar,